Ola, moi boas noites a todas e a todos. Empezamos hoxe cos sorteos de Nadal do Centro Comercial Aberto e comezamos co sorteo de 6 cestas. A primeira cesta é para Belén Montes. A segunda para María José Quintián. A terceira é para Cristina Fernández. É para Alba Suárez. A quinta cesta de Nadal tocoulle a Manuel Fernández Montenegro. E a última cesta do día de hoxe, das cestas xenéricas, é para Pilar Argiz. Vai a concurrir unha sétima cesta, que é unha cesta da Clínica Veterinaria 22. Que lle tocou a Araceli Hermida. Agora imos sortear unha cea para 2 persoas na Faragulla. E a afortunada é María Rodríguez Fernández. O sorteo de agora corresponde a un soporte de tablet de Adapta Soluciones Integrales. Afortunada é María Teresa García. Sorteamos agora un vale de 50 euros en Almacenes La Moda. E a afortunada con este vale para consumir en Almacenes La Moda é Ana Fernández. Imos proceder agora ao sorteo de medidores da Asesoría Vitivinícola RL. E a afortunada é Sonia Sánchez. Continuamos con estes sorteos con un vale de 10 euros para a Cafetería Bar Plaza. Este vale tocoulle a Lourdes Rodríguez. Agora imos proceder ao sorteo dunha cesta de Besbello, que lle tocou desta volta a Eva Ledo. Agora imos proceder ao sorteo dun lote dun paraugas, unha taza e unha bolsa de tea. E a sorte foi desta volta para Miguel Areán. Agora imos sortear un vale de 35 euros para a Boutique Rodiblanc. Fátima Andrade é a afortunada. Agora imos sortear unha carretilla infantil de Ferraxería Buxarda. Para Silvia Carral.
E agora toca unha caixa de viño do Café Bar Manix, que vai ser para Vanessa Sánchez. Continuamos agora co sorteo dun vale de 20 euros para consumir en Calzados Pisadas. E a sorte foi para Silvia Fernández Fernández. E xa por último sorteamos un lote de alimentos de Mar e Bellota. Moita sorte! A sorte foi para Enrique Pazos. Convidámolos a que sigan consumindo e mercando en Chantada os agasallos de Nadal e todo o que precisen, e para a semana máis sorteos e máis agasallos. Deica pronto!